Ola a todos, hoxe temos un programa, como vos diría eu, delicatessen, un programa de nivelón, porque os protagonistas do Alalá desta noite son probablemente tres dos talentos máis importantes da música galega dende os anos 70 ata hoxe. Eles son Rodrigo Romaní, Anxo Pintos e Xosé Liz, tres músicos de distintas procedencias, de distintas formacións, mesmo de distintas xeracións, pero que teñen moitas cosas en común. Unha das cosas que teñen en común chamase Lizgairo, o grupo que acaban de formar, que está a piques de sacar o seu primeiro disco, en o que xuntan todo o seu talento, toda a súa experiencia, todas as súas ilusións. Xa podedes imaginar como é o resultado. Unha maravilla que imos escoitar no Alalá de hoxe, porque nos van facer un pequeno concerto. E xa de paso, imos ir de viaxe con eles, un paseo pola música galega dos últimos 30 anos. Que vos parece? Que máis se pode pedir? Quedade? Estamos a principios dos anos 70, cando Romaní empeza a interesarse pola música. Eran os últimos anos da dictadura e os cantautores rebelábanse contra o réxime a través das súas cancións. Momentos convulsos nos que os universitarios reivindicaban na rúa a liberdade democrática e o grupo Voces Ceibes abandeiraba a canción galega. Este era o escenario social no que Romaní coñece a Antón Seoane. Ambos tiñan interese pola música medieval. Formaron un dúo que máis tarde se xuntou co grupo Faíscas de Xiabre e dai naceu Milladoiro. A finais dos 70 esta formación convertiríase en referente para as seguintes xeracións de músicos. 22 anos despois, Romaní emprende camiño en solitario. Cando entramos nos 80, a música tradicional comeza a rexurdir, pero envolta na estética do momento. Anxo Pintos experimenta no grupo Matocongrio para demostrar ata onde pode chegar o folk que nese momento ten que convertir co pop e co rock. E tras varios anos de evolución nace un dos grupos máis creativos e potentes do folk galego, Berrogueto. A música galega consolídase na década dos 90 e comezan a aparecer as asociacións culturais, as recollidas de campo, as leccións dos mestres gaiteiros. Ese foi o ambiente no que se formou Xosé Liz de Cea e toda unha xeración de novos músicos. Na actualidade, Romaní, Pintos e Liz coinciden na Escola de Música Tradicional e Folk de Vigo. Os tres de idades distintas, de orixes e traxectorias tamén diferentes, pero cunha aposta común chamada Lizgairo. Tres homes que están sempre liados por todos lados, porque aquí quen máis e quen menos anda sempre estrellado por todos lados. Como vos metedes no cerello máis? A ver, quen empeza? O que está máis ocupado de todos é Josiño. É Josiño o que está máis ocupado de todos? Pois a ti para pillarte hai que ir ao libro, e a ti non digamos. Pero eu tamén fui un mandado, porque a mí a idea propuso máis Rodrigo. A ver, o culpable foi Rodrigo. Si, o culpable foi Rodrigo. Si, eu creo que si. Eu pasei un día pola súa aula, polo seu despacho, estaban estes dous, e dixo, o que? Podíamos montar un trío aí e tal, arpa, buzuki e zanfona. Bueno, claro que eso de unha da mañán ás 8, que faz? Hai tempo libre de eso. De unha da mañán ás 8. Bueno, a verdade é que a música instrumental está un poquinho de capa caída nos últimos anos. E entón, de alguma maneira, queríamos volver a ocupar algún oco no mundo do folk que abandona pouco a pouco a música instrumental e, bueno, ir un pouco contracorriente en ese sentido. Somos que estamos traballando con música tradicional, poñendo cousas da nosa parte, cousas que algunhas veces soan máis modernas, outras veces pois recordan a cousas xa non tan modernas, pero creo que é unha proposta que é unha maneira de superar conservando.
Lidgairo significa algo así como agudo, non? Sí. Espilido. Sí, pillaban. Oi, pillaban. E cal destes é máis Lidgairo? Cal destes é máis Lidgairo? Ah, sí. Eu non son nada de Gairo, No. Eu non No. son nada. son moi inocente, seguro. Eu cando era Eso novo, será sí, menos. ahora xa non. A historia de Lidgairo, sobre todo, é porque remite a axilidade no sentido en que a fórmula de traballo é a bella fórmula do fedello. Os tres collemos a mesma melodía e empezamos a dar voltas hasta que sale algo máis que esa pura melodía. Axilizar un poquinho a interpretación da música tradicional no sentido de alixeirala de cousas pesantes, pero ao mesmo tempo recreala para que sone algo máis que a melodía pura. A música rebúlelle entre os dedos a Rodrigo Romaní. Melodías que son resultado dun sentimento, dun compromiso e dunha paixón que comezou cando aínda era un neno. Sendo así, era lóxico que o éxito acabaría por chegar como algo natural. Pero antes, xa desde o momento que colleu unha guitarra e aprendeu a tocar el só, houbo moitas horas de esforzo, estudo, investigación e dedicación. Por iso, o día que subiu a un escenario quedou ali e xa non baixou. Pero que realmente conquistou o Romaní cantautor dos 70 foi algo que aínda lembra como se estivera no patio de butacas. Os meus primeiros pasos empezaron con, lembro, un concerto con un grupo mítico argentino que cumpliron fai poucos 50 anos, que eran los Chalchaleros. No patio de butacas éramos 8 personas e aqueles homes cantaron como si estuvera o teatro cheo. Bueno, eu flipei e xa me dediquei enseguida a sambas e todo o abano da música tradicional argentina e por aí ingresei á música. E despois, claro, por xeneración tocoume compartir momentos históricos en Lugo con xente que de alguma maneira estaba vinculada ao mundo, bueno, o orgullo de ser galego, de ter unha cultura propia, e iso foi o que me foron inculcando xente como Luis Dieguez ou como Félix Vergara Vinaíño, que morreu xa, un gran poeta. Había xa moito tempo que Lois Dieguez non revisaba estes discos de Raimond, de Benedicto ou de Xerardo Moscoso, os mesmos que lle poñía a Romaní. Daquela intentou convencelo para que musicara poemas e seguira os pasos do que despois sería un movemento popular da canción galega. Eu podo dicir, con moito orgullo, que naceu musicalmente na miña casa, si el mo permite. Realmente ele era moi noviño, e tiñamos unhas conversas larguísimas e, sobre todo, unha dinámica cultural na que el participaba moitísimo. Toda a evolución musical que ten Rodrigo Romaní a min pareceme realmente fabulosa e que, de algún xeito, creo que está moi recoñecida tamén. Neste momento é unha das persoas, e hai máis tamén, ou mesmo de grupos, que podemos presentar con moito orgullo a nivel internacional, que se está facendo de algún xeito, pero podíamolo facer moito máis. Con que soñabades? Pois eu non tiña soños en particular, estaba descubrindo un mundo novo que non me sonaba de nada. Cada vez que había o Día das Letras Galegas se vendía unha serie de libros nos postos da rúa, pois non sei, os 100 millores poemas da lingua galega, todo aquilo era un descubrimento absoluto, porque non había en ningún sitio. Entonces parecía que de repente te topabas con unha realidade que levaba aí séculos, pero que ti non a coñecías para nada, porque evidentemente na escola non se falaba nada deso. Música tradicional en aquel momento eran o Vale Rei de Viana e os coros que antes da guerra eran unha referencia para a música galega, en aquel momento era unha referencia para o sistema franquista, non? Entón, os universos estaban totalmente separados, completamente separados, sí. Hasta que aos finais dos 70 se foron acercando, non? E, pois, deu lugar eso a unha experiencia como a de Milladoiro, onde se juntaba xente que viña de ambos sitios. E, de alguma maneira, o encontro deses dous mundos da pseudo-intelectualidade nosa, do rollo así culto, coa música tradicional, creo que foi a gran experiencia que despois orixinou o folk galego, non? Que xe ten unha categoría, bueno, pois que a nivel europeo non temos nada que envidiar a ninguén.
Con Milladoiro chegou o éxito e aquela intención de facer música como a que facían noutros países asentada na tradición resultou ser todo un boom. A finais dos 70, aquela idea inicial que tiña Romaní cando fundaron o grupo acabou sendo valiosísima, o público seguíos, a música galega revalorizábase e a tradición volvía a respirar. O éxito chegou. E iso como o vistes vos? Porque claro, é certo que Milladoiro aí abreu un universo diferente para vos, pero diferente para todos aqueles que iban aos vosos concertos e que flipaban bastante, non? Sí. Bueno, nos utilizábamos terminoloxías que en aquela época eran comprensibles, como dignificar, reivindicar a figura do gaiteiro, etc. Entón, claro, botábamos man de xente como Ricardo Portela, así que conste que a Ricardo Portela tampouco lle facía moita gracia eso de que as guitarras acústicas e todo eso, non crees? Claro, que o montronazo dos mundos ten as súas cousas boas. Sí, está ben, pero vamos, tampouco, claro, cando se subían a tocar con nos a un escenario, pues decían, sí, pero bueno. Despois de 22 anos, Romaní deixa Milladoiro e comeza unha carreira en solitario da que saen discos como Albeida ou Cantos Caucanos. Ademais, produce traballos de outros artistas, colabora frecuentemente con músicos internacionais e introdúcese de cheo no mundo do ensino. Da clase de arpa e dirixe a Escola Municipal de Música Tradicional e Folk do Concello de Vigo. Por iso, cando Romaní fala de música, sabe do que fala. Fíxolle ben a música tradicional? Eu creo que sí. Estou convencido que sí. Non existen os absolutos, non existe o ben absoluto, pero eu creo que ao final dos tempos eu creo que sí que a música tradicional tenlle que agradecer ao folk a súa expresión urbana. E o folk, evidentemente, sen a música tradicional nunca sería. É dicir, a base, explicación e eixo ao redor do cal xira o folk, senón non tería razón de ser en absoluto, non? Por iso, un depende de outro, non? Mais depende o folk da música tradicional que ao revés, non? Se non chega a pasar do campo á cidade, se non chega a irrumpir o folk en escena, que é o eslabón que fai que a música rural pase á cidade, se non chega a suceder eso, probablemente hoxe estaríamos falando de música pois que estaría no Museo do Pobo Galego ou que estaría, bueno, nos gabinetes de investigadores e tal, pero que non sería algo vivo e non sería o que hoxe, é dicir, unha industria que Galicia pode exportar dunha situación tan paupérrima como a do ano 75, pasamos ao século XXI de outra maneira totalmente diferente. Teño un amor peneireiro nas cordas do corazón e sete xastres fan un home, sete peneireiros non é. Sete xastres fan un home, sete peneireiros non é. Teño lanchas, teño remos, teño sardiñas no mar e teño unha nena bonita, non quero máis traballar. Teño unha nena bonita, non quero máis traballar. Ai la le la le la, ai le la le la le la la. Ai le la le la le la, ai le la le la le la, ai le la le la le la, ai le la le la le la la. Canto aquí, canto na Habana, canto aquí, canto na Habana, e como canto tamén, canto donde me dá gana. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. E todos los que cantan ben cantan unha vez o ano, e eu como canto tan mal paso la vida cantando. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Anxo Pintos tiña dúas vocacións, quería ser músico ou futbolista,
Intentou atender as dúas, pero ao final tivo que elixir. Evidentemente deixou a pelota. Algo previsible cun pai músico e unha nai cantante de ópera. Desde moi pequeno, eu e máis os meus irmáns, estivemos sempre nun ambiente familiar tremendamente musical, porque por unha parte tiñamos a miña nai que cantaba zarzuela e ópera, aparte o facía a diario en casa. E pola outra parte, o meu pai, pois el sempre estuvo vencellado ao folclore. Tiñamos antes un órgano de 2 teclados con pedales e bueno, aos 7 anos iba a clases a unha academia. Non lle chegaba aos pedales, o sea que tiña que tocar prácticamente de pé, pero xa tiña moitas ganas de empezar a aprender. Se non fora pola miña familia que estaba detrás, probablemente eu, pues, quizás non sería músico. A infancia de Anxo foi pura estimulación polo ambiente que se vivía na casa. A música envolvía o todo, formaba parte dos sons cotidianos. As melodías que tocaba seu pai e a prodixiosa voz de súa nai apegáronselle por dentro. Del herdou o dominio e o amor pola gaita, dela a virtude da paciencia. Eu levaba a meus ensaios, como le chaman, as clases de música. E ali empezou tamén a estar quietiño, a oír a música. Quería un violín, despois de piano, dixo mamá, eu quero que porque lle preguntamos, non? Foi unha anécdota bonita porque compramos un violín e, bueno, foi emocionante porque dixo que era o mellor regalo que lle podíamos haber feito. E decía moitas veces, mira, que vivir da música non é fácil. Yo decía, sempre. Vaite pensando, pero bueno, a ilusión que tiña era tan grande, nos o apoyamos e bueno, estamos encantados de que se sinta a gusto, non, o que fai. Fenomenal. Bueno, Anxo, como persona, creo que unha persona, non sei, non é cariño de padre, pero creo que unha persona excelente, extraordinaria. Suso, o pai de Anxo, estivo sempre vinculado á música popular. De feito, foi fundador de varios grupos de gaitas en Bouzas. Un deles foi o grupo Alfolíes, no que Anxo fixo os seus primeiros pasarrúas. É bonito recordar aqueles tempos en que víamos aquí, estes eran rapaces prácticamente, 15 anos, 14 anos, 16 anos. E bueno, aquí era onde preparábamos as actuacións, onde preparábamos os temas, donde dicíamos isto tocamos así. E bueno, seguimos de algún xeito aquí vinculados a Bouzas como sempre, porque aquí somos e aquí vivimos, ¿no? As cualidades de Anxo para a música eran moi evidentes, pero Suso, seu pai, quería transmitirlle algo máis que técnica, quería que tivese tamén ilusión e interés pola tradición. Isto evidentemente non se consegue nun día, leva tempo e precisa dedicación. Por iso, os anos nos que tocaron xuntos nos Alfolíes foron esenciais. O grupo estaba en pleno apoxeo e Anxo non paraba porque comezou a tocar tamén con outras formacións. Ca banda de gaitas Xaraval, co grupo didáctico e con Mato Congrio. Foi unha época moi intensa. Estamos no adro da igrexa de Bouzas e aquí era onde comenzaban para nós as festas de Bouzas. Desde a casa reitoral se facía o pregón, desde a balconada, e nos aquí debaixo dos soportais tocábamos para os grupos de baile. A partir de aí estábamos 3 ou 4 días facendo pasarrúas, uns días con cabezudos, outros días solos. A finais da década dos 80, Antón Corral abre o seu obradoiro en Vigo. Isto supuxo unha nova opción non só para Anxo, senón para un montón de mozos curiosos que se xuntaban ali para aprender e compartir experiencias e música. De feito, Antón Corral propuxolles formar o grupo didáctico e descubriulles tamén as posibilidades de outros instrumentos. Daquela, Anxo fíxose unha promesa e vaya se a cumpriu. Estamos aquí no taller de Antón Corral e xusto para falar dunha das épocas máis importantes na miña vida en canto a formación como músico, e foi, bueno, coñecer a Antón Corral e o seu taller. O primeiro que vin foi a zanfona. Antón estaba afinando unha zanfona e que, bueno, a verdade que me quedei absolutamente abraiado co instrumento. Desde aquela dixen, eu teño que tocar esta zanfona, este instrumento como
como se xe. Tense pasado horas e horas, pero non había horario de escola, de horas ali no salón museo. Chegaba ás 4, 4 e media. Ao lado dos servicios, por decirlo de algún xeito, de todo. El chegaba ás 4 e media, botaba ali, pois hasta as 8, hasta que lle cadaba. El collía a zanfona, e alá, non te tiñas que preocupar para nada dele. De vez en cando dicille, mira, para final, ou calquer detalle, calquer problema que había no instrumento, pero independentemente deso, se fixo el prácticamente ali, Anxo ten unha gran calidade musical, a tuvo sempre, ten un sentido musical verdadeiramente extraordinario, ten moito gusto para a música, para mí é un dos mellores zanfonistas que temos no país galego, en plan de teñedor, de zanfona, sin lugar a dudas. E independentemente de gaiteiro, que é un extraordinario gaiteiro. Xa vedes que os mestres musicais de Anxo sempre foron de luxo, pero como rapaz era moi curioso, quixo seguir aprendendo, e o seguinte experimento chamouse Mato Congrio. Con el estaba Carlos Núñez e Santi Cribeiro, co que despois volvería a coincidir. A proposta destes músicos era un estilo estético e musical diferente para a música folk en plena etapa da movida viguesa. A experiencia foi boa, e anos despois Anxo Pinto se embarcase noutro proxecto chamado Berrogueto, un grupo que irrompe no panorama musical cun éxito rotundo, un éxito que se confirma máis alá das nosas fronteiras e que de novo marca un referente. Anxo fai realidade os seus soños. Fálame dos 80, Anxo, porque ti eres máis fillo dos 80. Ti vivías en Vigo. Como era o Vigo dos 80? Pois son os anos da movida viguesa. Entón, bueno, moverse por ali como gaiteiro eras un pouco un bicho raro. Sí, cando decías que eras gaiteiro, pues, home, intentabas fuxir un pouco dese aire didáctico, por lo menos en Mato Congrio se intentaba fuxir do aire didáctico, que en algunhas ocasións se tiña o folk e plantexar unha posta en escena como moi, en fin, máis propia do mundo do pop ou do rock, non? Comeza verdadeiramente o que decía Rodrigo, dicir, a dignidade de ser músico tradicional, de ser gaiteiro, de ter uns referentes culturais que para todos nos eran a fonte de orgullo, e queríamos que a sociedade de alguma maneira os fixera seus, que se sentiran orgullosos de ter un pasado rural cunha cultura que é digna de ser coñecida e de ser disfrutada por todos os galegos, e non só por os galegos, é dicir, tamén flotaba un pouco esa ambición de poder sair fora con todo isto e de poder estar nun escenario en igualdade de condicións, non? Cando empezou a tocar, Xosé Liz probablemente xa soñaba con ser músico, pero máis ben de rock que era o que a él lle gustaba. Sen embargo, na súa casa o que se escoitaba era a Milladoiro e a Fuxan os ventos, e claro, ao final, o rapaz colleulle o gusto. O que é tomarme en serio a música tradicional, disfrutala e interpretala, pois sí que me chegou tarde. Non o boto de menos, non empezar antes. Eu creo que empecé na edade que eu penso, pois, aceitada e que de feito me fíxome moito ben.
Din que os rapaces fan o que ven, Eliz o que vía e o que ve, e a seu pai e a súa nai tocando e cantando, e calquera desculpe boa, son tremendos, de contado arman unha festa. Por iso para eles é un enorme orgullo que Xosé sexa músico, aínda que os seus traballiños tamén lles dou. Ao principio había que ir detrás del porque olvidaba o instrumento, moitas veces. E acordo unha vez que iba a tocar con a gaita, deixoulle a gaita, eu detrás co coche con a gaita, pero ti non vas a tocar. Nos colaboramos porque con os primeiros grupos que tuvo, tipo folk, tipo tal, muchas veces o público éramos só a familia, iban ali a cualquier sitio, nos veña detrás, e aplaudir e tal, pouco a pouco. Entón, porque non tocaran solos? El collía unha flauta e bim bim, comendo tocaba así, facía que tocaba a flauta e tal. Entón, bueno. Tiven a sorte, por suposto, dos meus pais que sempre me deron cancha para isto, non? A eles tamén encántalles, non? A música folk e tradicional encántalles. Pero tive moita fortuna. Agora me vexo tocando con xente que eu admiraba. Agora Xosé ou Josiño, como lle chaman eles, toca cos seus ídolos, cos músicos que foron referencia para ele e para toda unha xeración dos 90, pero tamén querían experimentar. Eliz fixo con Salterion, un grupo folk rock que funcionou moi ben, sobre todo en Vigo. Éramos moi novos, non? O que queríamos ir ás festas da universidade e tal, e facer folk, pero con caña, non? O seguinte paso deste músico foi rebaixar un pouquiño a caña e depurala. Así xurdiu un novo grupo, Veladona. E como tamén funcionou Josiño, decidiu seguir avanzando. Entrou en Ardentía, empezou a dar clase na escola, en fin, que non para. A madurez musical sempre te leva a facer un tipo de música máis elegante. A maioría das veces, penso. Entón, pois, por eso montamos, seguíamos con Salterion, pero montamos Veladona, un folk máis acústico do que era Salterion. El, a prioridade del toda a vida era a música. Empezou unha carreira que quedou aí por 3 ou 4, que está aí, pero que a vida é a carreira de José, ou de Josiño, ou de José, pois é a música, non hai máis. Todos los carabineros dormen con pena siada e dean pa outro día a festa da rumbeirana da Suana. Anda ya Troya e non renugo bailaremos la rumbolla, rumbolla viva, viva rumbolla, rumbolla da miña vida. E así, pasiño a pasiño, chegamos aos 90. E o fillo dos 90 aquí ven sendo Josiño, non? Mais ou menos, quero decir... Sí, máis ou menos. Eu xa vivín a introducción na música tradicional. Para que nos 90 xa podíamos disfrutar un poquinho de achegarse, de ter a facilidade de achegarte a música tradicional, porque recordo que daquela, pois, ti podías estar nunha asociación, como Sárdoma, te podía dar clases mosenas, por unha cuota irrisoria. E que foi un momento como de explosión, non? O principio dos 90 foi como un... Sí, eu creo que... Como un boom, sí, non? Sí. Como unha volta atrás e de repente a música tradicional estaba por todas partes. Porque veías que xente do mundo urbano pois que iba a asociacións culturais ou quería entrar en Saraval. Eu recordo cando entrei en Saraval, na onda que estivo Anxo tamén, pois había reserva. O sea, que ti entrabas... Tienes que reservar plaza. Sí, no, ti entrabas e estabas... e había 15, 20 persoas esperando para entrar de titulares para tocar. E despois que pasou? Despois que pasou? E despois de todo iso que pasou? Que morremos... Unha selección natural ou algo así? Morremos de éxito. Teño que decir, por exemplo, que xa me din que iba a acabar tocando con don Rodrigo Romaní cando eu empezaba. Coa primeira actuación así folk, co que quedei máis impresionado foi co Milladoiro na playa de Area Longa. Colla este instrumento, este tío, como fará? Facelo todo e facelo tamén. E despois, con outra actuación de outro grupo, foi con Mato Congrio. Hai un tío que colleu a zanfona, colleu a gaita, colleu a flauta de pico tamén. Como pode facer ese home? Entón, claro, a mí daquela me parecía totalmente irreal tocar con esta xente, non? Pero que estou. E viste desde outro lado como se vía?
Pois que isto é unha confirmación de que todos os mitos son falsos, de que todos ídolos teñen pés de barro e que o destino dos fillos é matar os pais. Ahora se dan conta de que eles tocan moitísimo mellor que os vellos. Bueno, eso é lei de vida. Hai algúns Saturnos por aí. Son verdades coas que se teñen que enfrentar.